Os contagios non dan tregua. Chegamos á véspera de Reis con 56.000 galegos pasando a COVID. E case 5.000 son contagios confirmados nas últimas horas. As infeccións soben en todas as áreas, pero a maioría son leves e os contagiados pasan a enfermidade nas súas casas. Hola, que tal? Moi boas tardes. Esta sexta vaga non remite en cifras, pero sí en gravidade con respecto das ondas anteriores. E precisamente porque esta vaga é moi distinta, o Sergas adapta os protocolos. Agora o seguimento dos contactos estreitos dos positivos é diferente, Mónica. Sí, un cambio dunha estrategia de contención do virus a unha estrategia de mitigación. Dende a Dirección Xeral de Saúde Pública explican que nun contexto no que hai unha media de 6.000 novos positivos diarios significa que hai 30.000 novos contactos de positivos diarios. Son unhas cifras inmensas que requiren dun cambio na estrategia de manexo tanto dos positivos como dos contactos. Así que a partir de agora as PCR vanse reservar para as persoas con síntomas e para persoas vulnerables e ademais os contactos vanse comunicar por SMS. Se va a realizar una prueba diagnóstica, una PCR o un test de antígeno, aquellos contactos que no estén vacunados con las dos dosis de la vacuna de la COVID. Las personas de 70 o más años, mujeres embarazadas, personas que estén residiendo en un centro sociosanitario, profesionales que trabajen en un centro sanitario o sociosanitario. Continúa a polémica polas declaracións do ministro de Consumo nun xornal británico en que dicía que a carne de algunhas granxas era de mala calidade. El deféndese, pero cada vez son máis as voces que piden a súa dimisión ou que o presidente Sánchez o cese. Unhas críticas ás que se sumaron algúns varóns socialistas como os presidentes de Aragón e Castela-A Mancha. Desde o sector gandeiro exixen o seu cesamento polo dano que lles está causando. Xa está ben desde que este home resbale un día sí e outro día tamén. E xa está ben tamén de que este home, a partir da hora, siga sendo ministro. Eu creo que o presidente do goberno, que lle gustan os chuletós, neste caso ten que tomar cartas no asunto e decirle a este tío que pare e, se non para, cesalo. A Garda Civil xa ten un sospeitoso da morte do veciño de Vigo que foi asasinado na súa casa. Detiveron un mozo de 21 anos que levaba no coche unha serie de compras feitas cas tarxetas de crédito da vítima. Imos en directo ata Vigo. Belén, o detido xa está na comisaría. Pois, a esta hora non temos coñecemento de que xa se trasladase ata aquí, ata as dependencias policiais. Ese detido, que parece ser que foi detido nun control de tráfico rutineiro que ía nun coche de gama alta, nun Audi, cun amigo e que tiña no seu coche pertenzas mercadas coas tarxetas de crédito doutra persoa. Foi precisamente cando os axentes intentaron localizar o dono desas tarxetas e cando entraron no seu domicilio, cando atoparon morto, tirado no chan cunha ferida por arma branca no pescozo e un forte golpe na cabeza. Nese quebracabezas, os axentes arestora están a investigar se existe algún tipo de relación entre o falecido e o detido. Pola súa banda, os veciños da víctima están moi asustados por todo o acontecido. Eran as 3 da mañan e poder non podía dormir, porque o corpo panse ver así, tanta policía e todo. Nunca pensé que algo así podría pasar ni nada y fue bastante sorprendente, vamos. A familia de Débora Fernández, a moza asesinada hai case 20 anos, decidiu dar un paso máis para dar cos culpables da súa morte antes de que prescriba o delito dentro de 4 meses. Acaban de colgar nas redes sociais un informe policial que sinala un coñecido de Débora, o que a xuiza aínda non chamou a declarar. Os investigadores sospeitan del polas múltiples contradiccións nas súas declaracións. Hai 3 informes policiais que o apuntan a esta mesma persoa dende o comezo, e o que non entendemos é que, habendo unha concursión co policial tan clara como a que se fixo pública, como segue sen chamarse a declarar a este persoaxe? Finalmente morreu unha das meniñas que se feriron en Valencia ao sair voando polo vento un castelo hinchable dunhas festas. A pequena non sobreviviu ao golpe que deu ca cabeza contra o chan. Tiña 8 anos. No castelo xogaban onte pola tarde 9 nenos que houbo que atender en varios hospitais. Ademais da pequena falecida, a máis grave é outra meniña de 4 anos que permanece en estado crítico.
E hoxe un dos días pues, máis máxicos do ano, porque hoxe veñen as súas maxestades os Reis Magos do Oriente. Sí, sí, este ano chegaron cunhas horas de antelación para recoller as cartas dos nenos e nenas que se esqueceran de escribila. Melchor, Gaspar e Baltasar chegan moi cansos da súa longa viaxe polo deserto, pero din que haberá regalos para todos. E a maior felicidade mesmo é ver ellos feliz, alegre, a ilusión que tiene. E saben que fizeron, escreveron as cartas, vamos trazer os juguetes para ellos. Iso tamén está a felicidade. Me pareció moi ben que vinieran e eu le dije pues, que quería un coche teledirigido porque me gustaría tenerlo de Lego. Iso sí, estamos moi pendentes do CEO para sabermos se imos ter que ir ás cabalgatas abrigados e con paraugas, María. Pois recomendamos non esquecer nin unha cousa nin a outra, porque esta tarde pode que sigan os chubascos e tamén que saia algún tímido claro, como temos neste sintres agora mesmo na cidade de Ourense, pero o descenso das temperaturas é notable. E iso que estamos en xaneiro e os Reis Magos están afeitos a traballar no tempo de inverno, polo que nada os vai deter para pasar unhas horas coas nenas e os nenos galegos antes de repartir os agasallos casa por casa. De todos os xeitos, se non queren nin mollarse nin pasar frío, non se preocupen, porque esta tarde esta casa de Televisión de Galicia vai ofrecer un programa especial con conexións en directo polas 4 provincias, seguindo os pasos das súas maxestades nestas horas máxicas. Aí estaremos. Un dos agasallos dos reis vai ser un chisquiño máis de sol para mañá. Nuns minutos vemos máis polo miúdo todas as predicións meteorolóxicas para as próximas horas e convidaremos a dar un paseo espectacular en tren. Viaxaremos de Xixón a Ferrol con Sonia Fidalgo e Arturo Fernández. Iremos na busca dos lugares máxicos que hai na Costa Cantábrica con experiencias únicas e ca música de artistas como Luz Casal. A cita é ás 11 menos cuarto da noite, así que nada, non o perdan.